moi boas. Son unha persoa que normalmente non me aburro. É raro que me sola aburrir. E cando deixo fluir ese aburrimento, a cabeza está barranando. Non estou aburrido, estou vendo por onde tirar. Bien, dito iso, cando me sobra un tempiño, sempre intento facer algúns vídeos que poden axudar a comprender un pouquiño máis este mundo maravilloso da gaita. Mirade, levo un punteiro para casa en si bemol que me deixou o meu amigo Eduardo Represas, co que xa teño dito que é un gustazo traballar, é dicir, entendémonos moi ben, respetámonos e entre os dous pois facemos un monte de cousiñas. E hoxe traio este punteiro. E claro, para que levo o punteiro? Se o fixo un artesán e xa está feito e solo é darlle o dono, non. Non, as cousas non son así. A veces decimos, mira, necesito un punteiro de si bemol, por exemplo, para dentro de 15 días, que teño unha actuación. Iso non me sona tan ben. E agora vamos a explicar por que non me sona tan ben iso. Podemos facer un punteiro de si bemol, un artesán preparado en unha mañán. Unha mañán metes un toro de madeira aí, torneas un punteiro, furas, te papá, metes un punteiro, xa está listo, non? Non. Non. O traballo dese punteiro non é a tornería. Hai moito máis traballo nese punteiro. O tornero vai a traballar cas medidas que ten. Ten unha cota, de punta a punta, ten uns buracos con as medidas, pero non está. A veces, sempre. Aquí podemos ter mirade, un buraco de 5, por exemplo, este, 5. Vale, entón colles unha broca de 5, metes unha broca de 5, e queda un buraquiño de 5. Pero que o mellor, este buraco, estou falando por falar, non estou dando unha medida exacta, pero que o mellor, este punteiro, ou este buraco, non é de 5, é de 5 con 2, ou de 5 con 3 e medio, ou de 5 con 2 e medio, vale? E claro, non hai unha broca, temos unha broca de 5 con 2 e medio. Entón podemos furar a 5 e logo hai que ir abrindo ese 2 e medio. Con a ferramenta, eu son moi cuidadoso, sempre fago con un ruliño de... Vedes? Un ruliño de lija. Pero isto hai que facelo. E non é matemático. Por moito que me queiran decir, se faz a medida aquí, metes aquí... Non é matemático, depende da madeira, depende de moitas cousas. Entón, se esta nota me dá... Sempre deixamos os buracos a menos. Nunca deixas unha... Porque claro, podemos quitar madeira, pero devolverlle a madeira ao sitio, iso é moito máis difícil, non podemos facerlo. Entón, sempre hai que facer os buracos a menos e logo ir abrindo. Iso dá un traballo tremendo. Se ti ou calquera me pide un punteiro en si bemol para dentro de 15 días, podemos ayudar, pero non podemos asegurar que ese punteiro este correcto. A madeira, co tempo vai andando, móvese. A madeira é un material vivo, da que cortemos o árbol. A madeira é un material vivo, non é... Casi todos os materiales son máis que outros, pero a madeira é un material que dilata, ten unhas dilatacións moi potentes. Entón, dependendo da humedad, da temperatura, iso só temos falado moitas veces, móvese. Entón, un punteiro afinado non pode ir un punteiro afinado en 15 días. Non podes... Si, tipes un afinador, afínalo, pero eu considero que a afinación non a fai o afinador. Temos que ver moitas cousas. Por exemplo, hai unha afinación cultural, que é aquela que por moito que che digo o afinador, para ti non está. Sí. Moitas veces pomos un afinador e buscamos un do, un si bemol, vamos a decir un do. Buscamos un do, este punteiro está en do, vale, entón, buscamos o do, buscamos a sensible e buscamos a
a tónica, non? Do. Ben, normalmente sempre lle abro un pouquiño, o do, sempre tiramos a menos, entón, pois, unha legiña vas buscando a afinación primeira, non? Vale, moi simple. Pero claro, moi simple, cunha legiña moi pouco a pouco, Eu teño aquí unha caixa chea de lijas circulares para estas cousas, vale? Entón, fago a afinación da tónica, punteiro de do, que me dé do, vale? Comprobamos re, temos que traballar o re, comprobamos mi, que é unha nota complexa, porque como utilizamos bordón, o mi sempre cae un pouquiño ben, depende do gusto de cada un. Hai quen quere o mi planchado mallado, e para min un mi planchado mallado está desafinado, totalmente desafinado. Desafino mi, desafino mi bemol, desafina todo, non me mola. Se tocamos unha gaita sin ronco ou con un violín, o mellor sí, pero para tocar música tradicional, gaitas, con bordóns, no, mi sempre suele caer. Vale, seguimos con fa, volvemos a abrir, pero claro, non abrimos, non temos prisa, o artesán non ten prisa, non debe ter prisa. Entón, abrimos fa, e probamos, vamos probando, abrimos sol, probamos, la, si, do, requinté, vale, unha vez que decimos, vale, xa está, non está, porque claro, falamos de un punteiro seco, un cacho de madeira seca, que ahora vamos a empezar a soplar por él, por lo tanto vamos a dar humedade, vamos a dar temperatura, e hai que seguir comprobando esas notas. Entón, tocamos unha peza, porque non nos pomos diante, eu non me poño diante unha afinadora a ver que notas dá, toco unha peza, e xa tocando a peza xa te das conta, digo, esta nota está baixa, e volves a darlle un pouquiño máis, e tocas, vale, perfecto. E unha vez que o vexo, o deixo o punteiro descansar, e o día seguinte volvo a collelo, e volvo a retocar. É un rodaje, aqueles que tendes, podestes conducir un coche novo, unha moto nova, daremos conta de que o motor do coche ou da moto ben, está todo sin rodar, está apretado. Entón nos dicen que hai que facer un rodaje. Facer o rodaje non levar as revolucións excesivas, ir quentando o cochiño pouco a pouco, ir rodando. Bueno, pois iso mismo o requiere un punteiro. Entón, un punteiro, unha gaita, en 15 días está de sobra. Un artesán preparado, faina de sobra, faina nunha semana. Non ten problema ningún. Pero o problema non é ese. O problema é, primeiro, non correr a facer, porque a medida que estamos torneando unha peza de madeira, tamén se está quentando. Entón non é bo que collan moita temperatura traballando nela. Hai que ir pouco a pouco, porque a madeira torce. E o mellor faz un punteiro dunha tacada hoxe, e mañán, cando vas a sentar, resulta que se abanea no torno. Por qué? Porque a madeira estresouse, e o estresarse busca sitio. Madeira, se vos fixades, ten veteaos. Bueno, esas vetas son madeiras máis duras e madeiras máis blandas. Entón, cando estamos traballando nel, se facemos dunha tacada, ao final o punteiro pode doblar. Entón, hai que facelo con moito cuidado. E a afinación tamén, con moito cuidado. Eu, para afinar unha gaitiña, para poder decir, estou tranquilo con esta gaita, menos de un mes non o fago. Tocando a gaita, menos de un mes non o fago. E quere dicir que nun mes estaría a gaita preparada? Non, leva tempo. Posiblemente o que máis tempo leve a un artesán sexa afinar esa gaita, preparar esa gaita para alumno. E logo é moi importante tamén para que tipo de persona vai esa gaita. Porque claro, non ten a mesma exigencia unha persoa que está empezando a tocar a gaita que unha persoa que xa toca. Hai exigencias distintas.
O mellor unha persoa que está empezando non se decata dunha desafinación, dunha persoa que xa toca así. Entón hai que traballar moi ligado a esa persona. Eu, cando o mellor mandas un punteiro para unha gaita, para o gaiteiro, tiñamos que conocer o gaiteiro, incluso velo tocar directamente, cousa que a veces é moi difícil porque o gaiteiro non é daqui, a gaita vai para outro lado, non? Pero habría que saber o tempero do gaiteiro, a dureza da palleta que ten o gaiteiro, como interpreta ou como pode escoitar unha nota desafinada. Que quere decir isto? Que o mellor eu estou observando que tal nota está desafinada e non se decata. Simplemente porque non tengo coñecemento para decatarse. Si toca aberto ou pechado, si toca o do alto, si toca a octava aberta ou pechada ou así. É dicir, hai que ver un mogollón de cousas que para min é o que máis tempo leva a hora de facer unha gaita. Eu fai xa anos que dixen que vou facer de todo menos gaitas. Non quero facer gaitas. Algúnha pode salir feita pola miña man, pero non é unha cousa que me apeteza. Non me apetece facer gaitas. Primeiro porque non me interesa, segundo porque non o necesito, e terceiro porque son moi antisocial tamén e hai cousas que non tolero. Entón, non me vou a dedicar a facer gaitas. Pero si as afino. E quería deixar constancia desto, de que non é tan fácil. Eu podo facer punteiro e mandarcho en un par de días, 15 días. Pero teño moitas dúbidas da afinación dese punteiro, do rodaje que vai levar ese punteiro. Non é tan doado. No seguinte vídeo a ver se podemos ver o que estou dicindo agora de forma teórica, de forma práctica. Cando me sente con el, meteremos unha palleta e veredes un pouquiño o que vou facendo. En fin, se vos vale de algo isto, cojonudo, non ter prisa cando encarguedes unha gaita. Necesita seu tempo. Veña.